Ola, como estades? Hoxe en Lares desprazámonos a Bueu para presentarvos esta parcela á venda, un terreo de 3.600 metros cadrados, xa con licenza para desenvolver actividade turística, totalmente pechado, con zonas asardinadas e nunha contorna espectacular. Destacamos a zona, estamos a 10 minutos do centro de Bueu, ubicación estratégica entre Vigo e Pontevedra e ao lado das mellores praias das Rías Baixas como Mourisca, Tulla ou Ancoradouro. Boísima oportunidade para investir, porque a finca xa está preparada e porque xa hai proxecto feito para 5 cabanas e ademais unha delas xa está instalada. Terreo moi amplio, distribuído en 4 socalcos que favorece a independencia entre as cabanas e respeta sempre as vistas ao mar. Bueno, e como sempre vos dicimos, xa sabedes, se queredes máis información ou visitar a propiedade, podedes contactarnos a través da nosa web lares.gal ou visitarnos na nosa oficina en Cangas, na Rúa do Sol 19. Adeus!